Podemos, sí? Bueno, pois moi bo día, como sempre, moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa do venres, coa que poñemos fin a unha semana de traballo parlamentario que viu inexorablemente marcada pola actualidade política que nos chega desde Madrid e as novas que, pois día tras día, coñecemos sobre os escándalos de corrupción que asolagan ao presidente do Goberno de España e ao seu entorno máis inmediato, a súa muller, o seu irmán, os membros do seu goberno, os seus últimos números 2 no Partido Socialista e que chegan incluso ata afectar ao fiscal xeral do Estado. A normalidade política e democrática que afortunadamente estamos a vivir en Galicia nos permite asistir atónitos aos acontecementos de corrupción política, institucional e moral que teñen como epicentro a Pedro Sánchez. E, ademais, nos permiten poñer en valor a importancia de contar cun goberno estable e que se dedique plenamente a levar adiante un proxecto político para mellorar o benestar e o progreso económico e social dos cidadáns. Algo no que está centrado o goberno de Alfonso Rueda, afortunadamente afastado dos ruidos e os escándalos que asolan o goberno do señor Sánchez e ao Partido Socialista. Nos desexamos para o noso país a mesma estabilidade que desexamos para Galicia. E por iso pensamos que España non pode seguir nas mans dun presidente que ten como único obxectivo manterse na Moncloa a calquera prezo. En mans duns aliados que cada día son máis cómplices das súas fechorías e que, como afirmaron por activa e por pasiva, só pretenden mantelo no poder para aproveitar a súa debilidade e sacar o máximo proveito e concesións no seu único beneficio. Un presidente do Goberno que negase rotundamente a recoñecer a súa extrema debilidade, presentando a súa dimisión e convocando eleccións para que todos os españois podamos decidir se merece ou non seguir na Moncloa. A pesar de que é plenamente consciente de que a gran maioría dos españois non queren que siga ao fronte do Goberno de España, como así o recoñeceu o pasado xoves, cando, a modo de salvador do país, afirmou que non podía deixar o Goberno de España en mans da dereita, avanzando, por certo, unha futura derrota electoral que vai retrasar todo o que poida e o que lle permitan os seus aliados. Eu quero recordarlle ao señor Sánchez que a él só lle corresponde tomar unha decisión, a de convocar eleccións xerais, porque a decisión de quen debe liderar un novo tempo político no noso país, afortunadamente, está nas mans dos cidadáns españois e non nas do presidente do Goberno. Desde o Grupo Popular imos seguir defendendo a limpeza do sistema democrático que felizmente gozamos en España e que, estamos seguros, vai sobrevivir a persoarses como o propio Pedro Sánchez, como Ábalos, como Cerdán ou como Coldo. E unha das cuestións que máis nos preocupa neste momento é o ataque que dende o Goberno de España e de todos os seus aliados cómplices do Partido Socialista se está a lanzar contra a independencia, a imparcialidade e a neutralidade do poder xudicial no noso país. Valores que debemos defender fronte ás ameazas totalitarias que se están a realizar nestes momentos por todos aqueles que se están vendo amenazados polas investigacións xudiciais que están abertas. Neste caso, quixera facer unha especial mención á actitude, cando menos indulxente, do BNG, un dos máis destacados aliados cómplices do señor Sánchez, que non tivo problemas en acusar a xustiza por boca da súa portavoz nacional, a señora Pontón, de incorrer en lawfare na súa loita por investigar e loitar contra a corrupción que inunda o Partido Socialista. Unha acusación de lawfare que prácticamente de inmediato se viu obrigada a rectificar cando se fixeron públicas algunhas das conversacións incluídas no coñecido informe elaborado pola Unidade Central Operativa da Garda Civil. Señores do BNG, esa pureza e decencia da que tanto lles gusta facer alarde é incompatible con seguir gobernando da man dun PSOE totalmente abrasado pola corrupción. Retiren, polo tanto, de inmediato os seus apoios aos gobernos socialistas que están a soster e rexeiten o apoio a socialistas nos concellos que gobernan co seu respaldo. Esa sería a proba do algodón desa pulcritude que queren trasladar aos galegos. Pero xa estamos desgraciadamente acostumbrados a que dende o BNG se afirme unha cousa e se faga exactamente
a contraria. En definitiva, se están a convertir nos mellores cómplices que ten o Partido Socialista, sempre bravos na actuación de cara ao seu público en Galicia e sempre sumisos cando se fala de conservar o poder ou de evitar que poida gobernar o Partido Popular. O que sí é firme é a defensa da xustiza que facemos dende o Grupo Popular, polo que rexeitamos calquera intento de amedrentar aos xuíces ou ás forzas de seguridade que investigan calquera forma de corrupción. Polo que vimos de rexistrar neste Parlamento a proposta dunha resolución a través da que reiteramos a defensa e apoio ao Estado democrático e de dereito, que implica o máximo respeto á independencia do Poder Judicial e a necesidade de absterse de dar indicacións, instruccións ou presentar a xuíces e magistrados sobre como se debe interpretar e aplicar o ordenamento xurídico. E tamén a necesidade urxente de que cesen os ataques a xuíces e magistrados polo desenvolvemento do seu traballo libre, imparcial e neutral. Nesta proposta de resolución tamén incluímos o rexeitamento expreso de calquera manifestación realizada polas forzas políticas galegas, como xa fixe, por certo, BNG ou do resto do Estado español, cualificando de lawfare as actuacións levadas a cabo pola xustiza para perseguir a corrupción política. Porque é necesario que desde calquera formación política se manteña un escrupuloso respecto ás actuacións de xuíces e magistrados. Algo que ten que vir acompañado do cesamento de calquera presión ou interferencia no labor xudicial para que poida levarse adiante o traballo con liberdade e con máxima colaboración para que todos podamos coñecer a verdade dos feitos investigados. Pero hai outra cuestión que nos preocupa tamén aos deputados do Grupo Popular e que ten que ver coa reforma legislativa que se pretende levar adiante dende o Goberno de España e que, de chegar a aprobarse, sería o maior retroceso vivido nunca antes no Estado de Dereito, porque ataca directamente a independencia xudicial, porque promove o acceso arbitrario ás carreiras xudicial e fiscal e porque non respeta os principios constitucionais de igualdade, de mérito e de capacidade, polo que é unha reforma legislativa rexeitada pola inmensa maioría de xuíces e fiscais. Nos consideramos imprescindible que o Goberno do señor Sánchez retire ese proxecto de lei orgánica para que se siga respetando estrictamente o principio básico e esencial en calquera democracia de que todos os cidadáns deben respeto á separación de poderes, á independencia dos xuíces e tribunais e ás decisións que emanan deses órganos xudiciais, algo que parece esquecer o señor Sánchez e o seu goberno con esta iniciativa legislativa, deixando a marxe a súa obriga moral de ser exemplar nas súas condutas e as súas declaracións respecto das actuacións que emanan de xuíces e tribunais. Creemos que isto é importante que se debata en calquera Cámara e, como non, tamén na galega, e por iso imos registrar esa iniciativa, imos impulsar ese debate, e con isto dou por finalizada esta intervención e póñome á súa disposición por si queren formular algunha pregunta sobre este ou sobre calquera outro tema. Supoño que son conviccións ultraespañolistas todas aquelas que non coinciden coas ultranacionalistas da CIGA. Eu entendo que o que debe de facerse un respeto escrupuloso á ideoloxía de cada quen, mentras esta se manteña dentro dos límites razoables da democracia, e a partir de aí o traballo de calquera funcionario ou cargo público debe xulgarse exclusivamente polos resultados e bo facer, e non por si coinciden ou non con plantexamento da CIGA, francamente. A iniciativa esta que falou dos xuíces que é unha proposición non de lei. Sí. É unha proposición non de lei, efectivamente, perdón. Pero irá ao último pleno, supoño. Bueno, de entrada está registrada, valoraremos cal é o mellor momento para propoñer o seu debate. Efectivamente, pois non cara a este pleno, pero no vindeiro si estaría en condicións de ser debatida, e aí tomaremos a decisión de se corresponde ou non propoñela para que forme parte da orde do día dese último pleno.
pois unha excelente noticia. Todo o que sexa protexer o patrimonio dos galegos e que os tribunais se pronuncien nese sentido nos parece unha excelente noticia e, como saben, pois, o Concello de Santiago, como calquera outro concello galego ou como calquera outra institución, sempre vai contar co apoio da Xunta de Galicia para facer cantos estudos xurídicos ou patrimoniais e sean necesarios na defensa do noso patrimonio. Por lo tanto, volvo a repetir, recordar que esas dúas estatuas xa contaban coa declaración de Vic, precisamente por unha decisión tomada polo Goberno galego, e, en todo caso, pois aplaudir esa decisión do Tribunal e felicitarnos todos de que se garanta que vai a corresponder aos seus lexítimos donos. Algúnha outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias e seguimos falando en vindeiras citas.